Moi boas noites, señoras e señores. Benvidos a este tempo de tertulia aquí en Telelugo. Nesta xornada de xoves, como a todos os xoves, temos tempo para falar cos convidados que temos arredor desta mesa. Hoxe sí, tempo de Nadal, que comeza hoxe, e o pistoletazo de salida do Nadal dao, como todos os anos, a Lotería Nacional. Lugo, a nosa provincia, Belisco por aquí, Belisco por alá, lugares como a Pontenova, Escairón, mesmo a capital luguesa, Lourenzá ou Vilalba, chegoulles precisamente eso, tan só Beliscos na Lotería do Nadal. Eso sí, queda o recurso de sempre, o de a xornada da saúde, e que dure todo o ano vindeiro tamén. Miren, imos a manter unha charla, unha conversa que eu cabilo que pode ser moi interesante polo que nos pode contar o noso convidado. Voulles presentar a don Ramón Carballo Páez. Don Ramón Carballo, que tal? Boa noite. Boa noite. Benvido. Moitas gracias. Hai xa bastantes anos, e pasolles a presentar tamén as miñas compañeiras que hoxe van a ter o peso das preguntas hacia don Ramón Carballo. Don Ramón Carballo representa o que decía fai xa moitos anos un xornalista que lle chamaban Pepe Tuñas, de seguro que vostedes lembran a Tuñas Bouzón. Bueno, pois Tuñas Bouzón, cando se refería ao traballo de don Ramón Carballo, decía o Poncio. Supoño que se refería a don Poncio Pilatos. Non era así. Logo de ese Poncio pasou a ser o gobernador civil, que moitos tamén lembran esa figura. Xa desaparecida, por suposto. E hoxe, don Ramón Carballo representa o que xa outros o fixeron antes, o subdelegado do goberno. Ahora sí, presentolles a Lourdes Aboide, que é xornalista da cadena Onda Cero aquí en Lugo. Que tal, Lourdes? Boa noite. Hola, boa noite. E benvida tamén. E presentolles a Paula Vilariño. Paula Vilariño, xornalista de El Progreso. Que tal, Paula? Boa noite. Boa noite. Bueno, pois temos aquí a don Ramón Carballo, o subdelegado do goberno. Se mo permitides, voulle facer a primeira pregunta, porque a min teño algo que necesito unha aclaración. Que fai? Que representa a figura do subdelegado do goberno? Bueno, pois, como ben dicías ao menzo, hasta non fai moitos anos, no ano 1997, pasou a denominarse, e agora é a subdelegación do goberno, subdelegado do goberno, pois era gobernador civil, e era o goberno civil. Moita xente todavía, pola calle ou en plan familiar, che dice gobernador civil, vamos ao goberno civil, pero, bueno, eso a través da Lei 6 de 1997 e a LOFAGE, a Lei de Ordenación e Funcionamento da Administración General do Estado, pois fixo unha nova reestruturación adaptando a Administración do Estado á nova situación que se viña vivindo despois do Estado das Autonomías, donde a estrutura do Estado pois tiña ou empezaba a estar en disfunción o verdadeiro Estado das Autonomías. Por lo tanto, a partir de 1997, en abril, foi cando se aprobou a LOFACE, e foi a lei que fixo a estrutura organizativa do Estado a nivel do Estado e a nivel de todas as provincias. Esa estrutura veu, como ven a dicir, a reestruturar o papel do Estado dentro das autonomías para que non houbera doble funcionalidade e houbera unha administración máis áxil e única. Hoxe tamén seguimos falando todavía desa administración única, donde non houbera duplicidade de funcións. E, bueno, se siguen producindo e temos que seguir loitando entre as distintas administracións para que cada administración e cada organismo teña as súas funcións e non sean dispersas ou asumidas por varias administracións e, ao final, non redunden no beneficio do interés general e o que se pretende con isto. A subdelegación do goberno, pois, aí sustituíuse o delegado ao gobernador civil polo delegado do goberno e ven a ser o gobernador civil. Antes era gobernador civil en provincias, agora hai un gobernador civil a nivel autonómico, a da autonomía e un delegado do goberno, e ven a sustituir o
ao gobernador civil, e nas provincias, onde hai máis dunha provincia, na autonomía ten máis dunha provincia, en cada provincia hai o seu delegado do goberno, o elige ou nombra o delegado do goberno entre funcionarios. É un posto de funcionarios e asume en parte das funcións e viña atendo o gobernador civil, fundamentalmente o relacionado ás relacións do Estado aos distintos organismos que ten o Estado na provincia e transmite os proxectos e as proposicións da provincia vía sempre delegación do goberno. E a partir de aí, pois, bueno, asume fundamentalmente o papel de garantía das liberdades e dos dereitos dos cidadáns, garantizando a seguridade ciudadana a través da dirección das forzas e corpos de seguridade do Estado. E non só das forzas e corpos de seguridade do Estado, senón desa ordenación e tamén temos que desempeñar con outras forzas, como poden ser as policías locais ou a policía autonómica. Seguro que ese vai ser un tema no eixe desta noite. A palabra ás miñas compañeiras, Paula, Lourdes, adiante. Sí, falando precisamente deso, me gustaría saber que tipo de coordinación hai entre as distintas forzas de seguridade, porque a poboación a veces temos a idea de que son departamentos ao mellor distintos, non? E é importante ao mellor esa coordinación entre as Policía Local, Nacional, Garda Civil. Vamos a ver, a da Policía, a da Corpo Policial ten as súas funcións e as súas competencias. E deso ten que exercelas e non pode delegar esas competencias noutro. Eso non impide os distintos corpos policiales as súas funcións específicas se podan ordinar no que se chama na Xunta Local de Seguridade. Nos concellos onde existe policía local, pois existe a figura da Xunta Local de Seguridade. Esa Xunta Local de Seguridade, a función primordial é ordinar os servicios policiales, tanto de Policía Local como de Garda Civil ou Policía Nacional, para os fines concretos de seguridade. A seguridade a seguridade ciudadana é competencia fundamentalmente de Policía Nacional e de Garda Civil, pero en eventos dentro do concello onde existe Policía Local, pois hai funcións que deben estar ordenadas. Por exemplo, aquí na cidade de Lugo, onde hai eventos importantes, o meu Bar de Lugo, o San Froilán ou algún rally importante, pois se xunta a Xunta de Seguridade Local e fai un diseño do dispositivo que será necesario dispoñer neses eventos ou nesas festas. Por lo tanto, para que haxa máis cobertura, pois ordínanse entre a Policía Local e a Policía Nacional para que non estén polas mesmas zonas e as mesmas horas. Por lo tanto, esa é a función fundamental da Xunta Local de Seguridade, ademais de facer unha valoración dos temas máis importantes a nivel de delincuencia que se cometeron nese concello durante o período de tempo desde a anterior Xunta de Seguridade e poñer entre todos remedios para iso. E para iso son as xuntas para esa ordenación e esa é a ordenación fundamentalmente que temos a nivel dos forzos e corpos de seguridade. Paula Villariño. Gracias. Pois eu, falando un pouco de seguridade, quería preguntar por un tema que está xerando un pouco de preocupación ou polo menos inquedanza entre a cidadanía, é a falta de medios ou suposta falta de medios na comisaría da Policía Nacional de Lugo. Os sindicatos denuncian que moitas veces hai únicamente unha patrulla ou dúas patrullas pola cidade, claro, 2 axentes, 4 axentes para velar pola seguridade dunha poboación que roza os 100.000 habitantes, obviamente non é suficiente. É realmente grave a situación ou non é así? Vamos a ver, non é así exactamente. A todo o mundo nos gustaría ter máis recursos policiales. Os recursos son os que hai e son limitados tamén a nivel de forzas e corpos de seguridade do Estado. E si é verdade que nos últimos anos a reposición dos efectivos de policía de Garda Civil foi dun 10%. Desde este ano, pois xa o Goberno aprobou o novo catálogo de postos de reposición do 100%. Se convocaron 6.000 plazas para abrir tanto de Policía como de Garda Civil e con eso esperemos que durante este ano e o próximo ano se poda dar cobertura
a esas vacantes que existen ahora tanto a nivel de Garda Civil como de Policía. Na Garda Civil a plantilla está en torno a un 90% de efectivos ahora mismo, en Policía Nacional baixo un pouco, está por encima do 80% de cobertura, polo tanto son os recursos que temos e temos que traballar con eses recursos. Non por eso hai menos xente na rúa. Que sucede? A veces veise menos policía uniformado, pero a verdade, en moitos dos servicios que fai a Policía ou a Garda Civil, faino de paisano e, sobre todo, nestes últimos tempos onde se produxeron eses lamentables incidentes da violación, dos ataques sexuales na zona de Augas Ferrias e tamén en relación ao tema do vandalismo que se produciu incluso na fonte do Campo Castelo, da Plaza do Campo, na estatua de San Vicente. Pois ese vandalismo permite, diseña grupos e equipos de traballo da policía donde van de paisano para pasar máis desapercibido e poder detectar esa presencia. Pero tamén é verdade, a presencia uniformada é importante e tratamos de fomentala. Que sucede? Ao haber 2 ou 3 patrullas, como ben dicides, de Policía Nacional e outras 2 de Policía Local, moitas veces, pois se reparten a zona e esa presencia vanse repartindo para que non coincidan, como dicía antes, na tal. Pero si temos presencia, hai un dispositivo sempre, podemos dicir, dimensionado a cada momento, porque o dispositivo diseñase semanalmente, diariamente, pola Comisaría Provincial e pola Comandancia da Guardia Civil e, polo tanto, o reparto faise en función das necesidades en cada momento. As asociacións precisamente de veciños piden por unha parte, maior presencia policial, pero por outra tamén cámaras na zona centro. Eso soluciona realmente o problema, convertir o mellor o centro da cidade nun gran hermano con cámaras en todas as esquinas? Eso, vamos a ver, o tema das cámaras é un tema que se leva falado en Lugo moito nos últimos anos. Tuvemos o caso do polígono do Ceao, onde había unhas cámaras de seguridade e a omisión de garantías de videovigilancia que hai para estes casos a nivel de Galicia, onde está constituída polo presidente do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, o fiscal jefe de Galicia, un representante da Administración do Estado, abogado do Estado e representante da FEGAN, pois acordaron non autorizar, porque non vían motivos para ter esas cámaras postas no polígono de Lugo, en previsión da garantía da intimidade das persoas. Polo tanto, eso é un dos problemas. Pero hoxe tamén viamos en algún medio de comunicación que Alemania, por exemplo, iba así dar manga ancha á instalación de cámaras en vía pública para poder facer frente a temas de delincuencia. Eso ten que valoralo a Comisión de Garantías de Videovigilancia e será ela quen decida se procede ou non procede a instalación de máis cámaras. En algunhas zonas xa hai cámaras, hai outras cámaras que están destinadas ao control de tráfico e tamén se utilizan despois con fines de seguridade ciudadana, esas xa están instaladas, pero, por exemplo, na Plaza do Campo, en relación a rotura da estatua de San Vicente, pois nese entorno, como xa houbera tamén un accidente dun atropello non hai moito tempo nesa mesma zona, nesa zona non hai cámaras, polo que temos comprobado, entonces miraremos cámaras que hai no entorno desa fonte e a ver se nos pode aportar algún dato. Porque que criterio se utiliza a hora de colocar cámaras nun sitio ou no outro, non? Porque cando hai un problema desto se plantexa, pero... Pero é, xa repito, é unha comisión a nivel autonómico, se chama Comisión de Garantía de Videovigilancia, donde cualquier concello poden solicitala, ben os concellos, a Policía Nacional, a Garda Civil ou incluso empresas, institucións públicas poden solicitar a instalación desa cámara. E é esa comisión en autoriza ou non autoriza. En a firma é o delegado do Goberno en Galicia, pero é perceptivo o informe favorable desa comisión. Por lo tanto, se non hai ese informe favorable da comisión, non é posible
a instalación desas cámaras de videovigilancia. Don Ramón Carballo, antes de que lle pregunte ahora mesmo a miña compañera Paula, pódenos facilitar algunha información, se considera oportuno, e se existe, de como están avanzando a investigación do tema da fonte da Praza do Campo, da fonte de San Vicente? Digo porque creou unha, preocupación na sociedade. Ahora mismo, como está a investigación? Bueno, é un acto de vandalismo total, e, bueno, pois aí, nun principio, podía ser competente para levar a investigación tanto a Policía adscrita á Xunta de Galicia, porque son temas de patrimonio, suele leválos a Policía adscrita á Xunta de Galicia, pero neste caso decidiron entre a Policía Nacional e a Policía adscrita á Xunta de Galicia e fora a Policía Nacional en fixer a investigación. A partir do día seguinte, puxose en marcha non dispositivo, senón puñeronse en marcha os mecanismos para investigar, a topar pistas e nos puderan levar a deter ou a identificar os autores, o autor dese feito delictivo, e están a supervisar as cámaras que hai no entorno. Hai unhas cámaras nas calles adyacentes, como pode ser a Plaza da Armañá, donde se pode, localizando a hora que foi e relacionando uns feitos con outros, se podera chegar a alguna conclusión. Hai outros feitos vandálicos que se produciron esa noite en relación á rotura de papeleras ou á rotura de algún espello de coche en outra zona. Se poden identificar esas persoas, tratarase de relacionar a ver se teñen algunha relación. Pero, bueno, estáse tamén pedindo colaboración á ciudadanía, por hoxe en día era moi raro, a esa hora todavía non houber algunha xente por ali, e hoxe incluso os móviles ou tal, pois sempre pode haber algunha grabación. Se alguén pode aportar algún dato ou algunha pista, pois a Policía Nacional agradecerá e seguirá a traballar para chegar a esa conclusión. É un traballo difícil, porque pártese de nada, pois, como non haxa alguén que aporte algún dato, é difícil. Paula, por favor. Sí, pois, en cuestións de seguridade, outra das cousas que preocupan tamén moitos cidadáns son os roubos, sobre todo nos domicilios. Nos últimos meses, pois, se sucederon os asaltos en viviendas, pois, na Louzaneta, Piugo, Santa Comba, Bosende. Un pouco que hipótesis barallan os investigadores? O sea, atribúense a un mismo grupo, bandas itinerantes, este aumento así de roubos nas viviendas? Bueno, o tema do roubo na vivenda deuse unha circunstancia que son feitos puntuales e se produciron en 2 semanas, 2 días nunha zona da Louzaneta, e noutra semana se produciron na zona de Bosende, na zona de Piugos, deronse aí unha serie, pero prácticamente é raro que non haxa anos onde non haxa algún incidente deste tipo en roubos en vivienda. Pero en relación a isto, pois, todo apunta e as investigacións, porque se están cruzando datos entre Policía Nacional e Garda Civil, e todo apunta que son grupos itinerantes e actuaron en Ourense, en Pontevedra, incluso algúns deles xa foron detidos e pódese imputar tanto os feitos delictivos en roubos en vivendas en Ourense, en Pontevedra, en Coruña e en Lugo, e incluso fora de Galicia, e, estáse tratando de localizar a esos autores, pero todo apunta que son persoas itinerantes e non son e os actuaron nese caso. Vivimos precisamente agora nun momento de alarma por a inseguridade mundial, xa e tamén nos colla a nosotros de cheo en Lugo. Existe maior alarma ou, digamos, unha presión máis forte por parte das forzas de seguridade de cara, por exemplo, ao Nadal, agora estas datas, en donde as familias tamén se reúnen, quedan casas baleiras, ou tamén hai acontecementos que xuntan a moita xente nas rúas? Pois acaba de enviar unha instrucción á Dirección General de Policía a través do Ministerio do Interior para pasalo a todas as xuntas locales de seguridade para coordinarse con policías locales, a Policía Nacional e a Garda Civil, que se podan coordinar cas policías locales para nesas poblacións onde pode haber aglomeracións importantes de xente en relación ás festas de Navidade, ben sean a cabalgatas de Reis ou sean
festas ao aire libre de algún evento multitudinario nas rúas e se tomen as medidas, ben a través de volardos ou a través de maceteiros fortes para impedir o acceso a esas caravanas ou esas cabalgatas de algún vehículo e poda entrar a cometer algún atentado. Bueno, o riesgo cero non existe, esperemos que na nosa provincia, facemos un chamamento á calma, non este dentro deses obxectivos, pero naide ninguén está libre de que se poda producir un feito terrorista en cualquier punto da geografía mundial, prácticamente. Paula Vilariño. Bueno, falando tamén de preocupación ciudadana, antes citaba o tema das agresións sexuais que se denunciaron aquí en Lugo a principios de novembro, na zona de Augas Férreas. Como van as investigacións? Siga habendo varios sospeitosos? Cerrouse un pouco o círculo? Como vai o Sí, esta foi unha investigación policial, foi avanzando a través de declaracións e de imágenes que se puderon ver no entorno e non aportaron tampouco moitos datos, tomáronse muestras científicas e biológicas e son os datos que se está a traballar agora con eles, cruzando os datos de Garda Civil e Policía para saber se algún perfil disos genéticos se pudera aparecer, porque pode aparecer noutra provincia ou noutro feito delictivo. Entonces, estás en esa fase de cruzar os datos e de seguir recollendo datos a ser posible. De momento, a raíz das filtracións que saliron en prensa da investigación estaba levando a policía, pois incluso modificar algunha línea de investigación, os perfiles que había, e, bueno, pois esperemos den resultado, pero estás a traballar un perfiles fisonómicos e morfológicos e o perfil genético, de momento non se pudo corroborar ou ninguna das persoas estaban sospeitosas polo momento. Pero hai sospeitosos? Houve sospeitosos desde un principio. Nestes casos tan graves non se pode actuar con máis diligencia. O sea, a xente non entende, por exemplo, fai un ano tamén se detivo un violador en serie, 4 meses despois de telo identificado. Nese tempo, volveu a cometer 2 agresións, unha delas foi unha violación. Agora fai 2 meses. Hai sospeitosos, pero, bueno, a cousa parece que tampouco avanza moito. Non se pode actuar con máis diligencia, realmente? A todos nos gustaría, e a min o primeiro, pero non é posible. O sea, para deter a alguén non vale que sospeiten de min ou de ti. Teñen que haber unhas pruebas para poder deterte, porque senón, al ser sospeitoso, te poden deter e imputarte de momento. Hai que ter pruebas. O violador de hai un ano, a verdad, había indicio, estábase seguindo, pero había que ter a prueba, e non había a prueba e permitir a detener naquele momento. E por eso se retrasou. E poño outro exemplo, non relacionado con unha agresión sexual. Non hai moitos días, houve un atraco nunha entidade bancaria, hoxe, por certo, houve outro en Pol, pero nunha entidade bancaria en Seoane do Ourel, e prácticamente, desde aquele momento, tiñan a identidade dos autores do atraco, pero hasta que poderon hilvanar todo o proceso para poderlos poñer a disposición xudicial, pois tardaron prácticamente máis dun mes en detelos, e tiñanlos identificados, localizados, e incluso estaban á espera de poder localizar o vehículo que habían utilizado, e a día de hoxe o vehículo todavía non pudo ser localizado, porque incluso se pensou se podía estar nestas canteiras de Carballido, aí de Bóveda, onde habían aparecido algúns vehículos, ali habían sido robados en outro sitio, e non se pudo. Ao final, cando tiñan as pruebas suficientes, detúvose esa persoa. Non se pode deter a naide por ser sospeitoso. Esta é unha sociedade de garantías, de dereitos, pero tamén de garantías. Entonces, unha cousa moitas veces vai compensar a outra. A todo o mundo nos gustaría o primeiro día que fora detido e posto a disposición, pero hai que ter algo de pruebas. Se non hai pruebas suficientes, non se pode deter. Certo, pero tamén se crea, don Ramón Carballo, alarma social. Ben, é verdad que hoxe os medios de comunicación, bueno, pois estamos todos a referentes, non das cousas que acontecen en Lugo, o que acontece en Barcelona ou en Berlín, da igual, non? Chéganos case ao instante. Eu fagolle unha pregunta. Vivimos nunha provincia segura? Hombre,
diríamos, sí, das máis seguras de España e a máis segura de Galicia. Os índices de delincuencia son para todo o territorio os mesmos. E aí temos unha taxa de criminalidade de 21 delitos penales por cada 1000 habitantes. A media galega está en 28, a media nacional está en 43 ou 44. Pois sí, pasa que a seguridade é un feito, sempre o digo, moi subxetivo. Se vostede ou alguén do seu entorno acaba de ter unha agresión sexual ou un acto de violencia, usted lle pregunta cual é a sensación de seguridade e vai ser nula, mala ou malísima. Sin embargo, os datos son eses, Lugo é unha provincia e é unha cidade segura para poder andar e queremos transmitir esa sensación de seguridade. Agora, iso non impide de, en certos momentos, se cree esa alarma, como son os temas da violación, o tema do asesinato de Tatiana, o tema destes roubos que se produciron en urbanizacións e en algún barrio ou aldea concreta, pois iso crea unha alarma na sociedade. E ao salir nos medios, a información é boa, pero tamén esa sensación acentúase, esa globalización de todo un atentado en Berlín, parece que todos estamos xa no foco do atentado. Pero, bueno, temos que tomar medidas, temos que poñer os medios que temos á disposición dos cidadáns para transmitir esa seguridade, pero non é infalible o tema. O sea, temos unha sociedade donde, pois, por desgracia, temos que dicilo, pois nos temos que tratar, temos que nos a veces acostumbrar a vivir un feitos delictivos, por desgracia. Ojalá non houbera ningún. Antes de facer unha pausa, Lourdes. Se eu quería preguntar, esa alarma social se acrecenta tamén con estes casos a veces non resoltos que temos este ano, por exemplo, se facemos unha lista, teríamos un montón de casos que non se resolveron. Isto fai a veces perder tamén credibilidade de se pasa algo, como se vai a resolver. Non lles preocupa este tema? Todos os casos que quedan sen resolver nos preocupan e moito, máis as forzas do Corpo de Seguridade, pero tamén lle vou a dicir a maioría se resolven. O porcentaje de esclarecementos de delitos está por encima do 50%, é unha media moi alta se comparamos con outra media. E están sen resolver, por exemplo, o tema das violacións, é verdad, o tema de Tatiana está en xulgado, hai unha persoa en prisión, polo momento, non está xulgada, é sospeitoso, e de momento están as pruebas, están as declaracións aí tanto do xulgado como do fiscal, onde dicen que parecen suficientes esas pruebas, pero temos que esperar todavía o xuicio. No tema das violacións non están resoltos, porque non se pudo chegar a deter a ninguén relacionado con esas agresións sexuales, e no tema dos roubos a maioría están resoltos, os culpables. Non quero dicir, e moitas veces, por desgracia tamén, cando se deteñen a persoas relacionadas con roubos, pasan á prisión, pasan ao xulgado e o xulgado decide se van á prisión ou quedan en liberdade. E moitas veces temos delincuentes que son detenidos con 30, 40 ou 50 detencións por roubos. E siguen aí, pero é un traballo policial e temos que traballar con ele. Se a justicia non considera que son delitos suficientes para entrar en prisión, pois é a justicia en dice se quedan en liberdade, pero a resolución dos casos a nivel policial é alto, é alto. Non hai tantos casos que estén sin resolver. Temos aínda unha chea de preguntas que facerlle ao subdelegado do Goberno na provincia de Lugo, don Ramón Carballo, pero facemos unha pausa moi cativiña e de seguida retomamos o tema. Non se marchen.
Xa estamos aquí de novo, logo desta pausa publicitaria. Estamos a falar, estamos a conversar con don Ramón Carballo Páez, o subdelegado do Goberno en Lugo. O centro da conversa, o centro das preguntas de todos nós, pois están basados na seguridade. De seguro que nos han que dar cousas no tinteiro que tamén teñen o seu interés nas funcións que desempeña don Ramón Carballo como subdelegado do Goberno, pero a seguridade preocupa a cidadanía. Están con nós, como dixemos xa ao principio, as compañeiras Lourdes Abuide de Onda Cero Radio en Lugo e Paula Vilariño, xornalista do periódico de El Progreso. Precisamente, Paula, quería preguntarlle a don Ramón Carballo. Pois, sí, bueno, falaba do triste asesinato de Tatiana. Esta nova violencia machista cobrouse tamén a morte de outra muller en Becerreá, en febreiro, de Ana Gómez. Que medios está poñendo a Administración, que recursos ten para loitar contra esta lacra? Porque, bueno, estos son dous casos extremos, pero os xuzgados están cheos todos os días, non? De casos de violencia machista. Que mecanismos ten en marcha a Administración? O tema de Ana Gómez Becerreá xa está catalogado como tema de violencia de género. O caso de Tatiana está en estudios para saber se é violencia de género ou non, porque, bueno, hai unha persoa detida, dixeno antes, supostamente implicada nese asesinato, nesa morte. Hai que ver se verdadeiramente é o culpable ou non é. Non é o caso de Ana, onde xa se reconoceu, pero neste caso il non reconoce o feito e, polo tanto, temos que esperar a un xuicio. Neste caso vai ser un xuicio popular e despois, a partir de aí, pois, as medidas son difíciles, pero a verdade é que a Administración puxo moitos medios nos últimos anos, todas as administracións. E o que temos que facer é que todas as administracións nos temos que involucrar no tema e poñer os medios. Eu creo que xa están postos a maioría dos medios. Agora teñen que ser efectivos. Como facelos efectivos? Esa é a dificultade, porque mentre non haxa denuncia, é moi difícil chegar a eses medios presten o servicio que teñen que prestar. Se a persoa ou o entorno desa muller non é quen de denunciar o feito, cando se chega, generalmente as administracións chegamos tarde. Polo tanto, desde aí facer un chamamento, en primeiro lugar, ás mulleres, cando se consideren que son víctimas, aunque sea nun inicio, a presentar a denuncia, hai un teléfono, é gratuito, o 016, e onde non deixa rastro de chamada, onde qualquer muller pode chamar, ou amigo, ou amiga, ou familiar desa persoa pode chamar e poñerse en contacto as administracións ou a policía para dicir que aí pode haber un caso de violencia de género. E aí é cando empezan a actuar as unidades específicas, tanto de Garda Civil como de Policía, unha unidade de violencia contra a muller e hai na subdelegación do Goberno, e todo ese dispositivo e a Xunta de Galicia ten competencias tamén no tema, a maioría delas, pois aí poñeríase a funcionar todo o sistema de medidas que ten a Administración e poder chegar a eso. Eu, persoalmente, vivín algunha situación, é bon dicilo, en persoas que traballaban preto de min, unha muller, e podo dicilo, vía e podía haber violencia de género. Eu, ainda estaba Estela San José aí, chamei e dixen, hai unha persoa, e xa había, eu sabía tamén, houber outras denuncias de violencia de género nesa persoa, e foran a policía, pero non a ixo denunciar ela, esa persoa. Eu puxen un conocemento de Estela San José, gustoume un tremendo enfado, por ela se enterou de eu pasar esa información, botou moito tempo torcendo a mí e a jefa da unidade de violencia de género, posteriormente deuse conta da situación, Estela San José, a xueza, a chamou ali, explicoulle, tratoulle de facer ver por onde podía ir e saliu desa situación. Eu xo unha persona totalmente máis alegre e máis feliz. Cree que a xente toma conciencia de que é un problema social ou aínda se sigue vendo eso, que é un problema particular, que é mellor non meterse, que é cousa de cada un? Ese, para min, é un dos graves problemas. E non somos en de concienciarnos todo o mundo de eso temos que sacalo a luz. Se cada un nos concienciamos observando, e nos vai costar algún de gusto, porque
As persoas, cando ela non quere denunciar, pois despois tamén lle molesta o faga outro, pero temos sacalo a luz, e despois, cando esa persoa se libera desa carga, cando verdadeiramente será conta da situación que estaba sufrindo. Por lo tanto, eu creo que é un problema de conciencia social e de que todos temos en non mirar ao lejos e non mirar no noso entorno e observar moitas cousas que podemos estar observando e, bueno, o migo non vai e vámoslo deixar. O migo non é este tema, pero si ao final vai con todos. E todos debemos, pois, un chamamento a todos, a toda a sociedade, en primer lugar as mulleres, que son vítimas, pero o seu entorno, para min é fundamental o entorno desas mulleres que poden estar sendo vítimas de violencia de xénero. Claro, bueno, visto as cifras que barallamos todos os anos, está visto que non chega a actuar no momento en que unha muller denuncia, porque hai moitas cousas que pasan antes, que é moi difícil que a muller chega a denunciar por diversas causas. Entón, hai un problema mellor de concienciación social, eu penso, pero tamén se podría facer quizás algo tamén por medio das forzas de seguridade, como actuar mellor máis nos institutos, nos colexios, en educación, con planes para que os policías poidan ir a informar os rapaces novos, que é onde agora se está aparecendo, parece que hai un xermen de repunte, digamos, de violencia de xénero ou de non saber actuar en igualdade, non? Non sei se por aí se vai tamén... Esa é unha das grandes líneas de traballo que se está facendo. Dende a unidade de violencia contra a muller existe na subdelegación do goberno, está sendo prácticamente todos os colexios a dar charlas, se fala os directores, as AMPAs, e pidan charlas sobre acoso escolar, sobre violencia de género, e vaise a dar todo ese tipo de... A policía e a Garda Civil teñen personal formado específicamente nestas materias, están dando charlas nos colegios, nos centros de maiores, nos centros de saúde, nas asociacións de veciños, estamos colaborando en todos os sistemas. Se a xente non nos reclama máis, non é porque nós non nos poñamos a disposición. E, de feito, nas xuntas locales de seguridade en todos os concellos, o transmitimos aos responsables municipales dos concellos de servicios sociais e ao alcalde de que conten con eses servicios de policía, de Garda Civil e da Unidade de Violencia contra a Muller da Subdelegación do Goberno para impartir todo ese tipo de charlas ali onde foran necesarias. E despois, desde logo, o tema educativo hai que seguir traballando nesa educación na igualdade. Pero, bueno, hai suficientes medios nestes momentos, porque a veces dá a impresión de que non chega, non, todo o que se fai. Eu creo que hai medios suficientes. O que pasa, hai que poñelos, darlles a utilidade, facer uso dos medios as administracións, todas poñen a disposición. Se todos somos conscientes de utilizar eses medios, as administracións poñen ao alcance, eu creo que se avanzaría notablemente. Se non, pois, claro, mentre siga sendo oculto, mentre pois non digo nada, eu non pido a charla no colegio, non lle don importancia a isto, pois nos colegios se poden ver conductas tamén xa machistas, pois todo iso hai que tratar de, entre os profesorados, as forzas e corpos de seguridade, todo o mundo educar nesa, as familias, fundamental, non podemos olvidar nunca o ámbito familiar, en toda a formación do ser humano, pero nese tema de violencia de género, máis todavía. Don Ramón Carballo, hai un dato que me gustaría unha aclaración. A Neide se lle escapa que é obvio, ademais, que a política forma parte, naturalmente, de calquera estamento no que vivimos. Cando na primeira parte facía vostede referencia á Xunta de Seguridade, onde as distintas forzas se coordinan e demais, mesmamente a alcaldesa da cidade fai uns días, a raíz do derrubo da estatua de San Vicente na Praza do Campo, mesmo fixo unhas declaracións moi chamativas dicindo que se non hai policía local é porque o goberno acotou e non deixou sitio para facer máis policías. Chocoulle esa resposta? Moito me chocou, por a verdade, a colaboración e a coordinación entre as forzas de seguridade do Estado e a Policía Local en Lugo é boa, pero e diga iso dame a sensación de que ten un mantra de botarlle toda a culpa ao goberno do Estado e ao señor Montoro
non se dá conta, o tema de seguridade non ten nada a ver con Montoro, ni nada disso. Hai que poñer a daún, eu como responsable das forzas de seguridade e ela tamén como responsable da Policía Local, pois agora tamén podemos facer algo máis nese bon facer da Policía. Creo que son todos vos profesionales, pero desde logo me chama a atención e diga o tema da Plaza do Campo se deba aos recortes de Montero, aos recortes de Montoro. Eu creo que non ten nada a ver e son declaracións fora de lugar, igual que lle botaba as culpas tamén dos ratos, parece ser, no día de onte, lugar de declaracións, e tamén eran culpa de Montoro. Eu creo que ten un mantra de botarlle culpas ao goberno do Estado, pero ten que enviálo en algún momento. Pablo Aguilar. Sí, bueno, quería pasar un pouco da seguridade cidadana a seguridade vial, que tamén é un tema que me parece interesante. Este ano puxeronse en marcha moitas campañas de, bueno, detención de alcohol e drogas, controles de velocidade, hai controles masivos nas autovías. Bueno, a min chama un pouco a atención que, ademais, a Garda Civil, o subsector de tráfico, está dando a conocer os resultados, non, públicamente desas campañas, tal, para que o cidadán vexa realmente os resultados do seu traballo. Que se visibiliza este, bueno, o traballo do subsector de tráfico está axudando a concienciar, considera que axuda a concienciar un pouco os condutores da necesidade, non, dese control? Eu creo que sí, según noutros temas de datos, igual non é moi positivo, eu creo que nos temas de control, de alcoholemia, de accidentes, é bon concienciar a través de datos. A verdade, a seguridade vial mellorou moito nos últimos anos, a nivel, se vamos a datos de falecidos nas estradas, se non recordo mal, no ano 2003 andábamos por máis de 80 falecidos nas estradas provinciales durante o ano, no 2008, 50 máis ou menos, estamos este ano con un repunte importante, levamos 26 falecidos nas estradas, o ano pasado foran 17, levamos un repunte importante, porque hai máis tráfico tamén, bueno, deberíanse outras circunstancias, os despistes fundamentalmente, algún amigace ou algún despistado entra nas autovías en dirección contraria, que tamén produciron algunha morte nas nosas estradas. Disculpe, don Ramón, como aclara iso? Dígame como alguén se pode confundir entrar nunha autovía ao revés. Mira, todo apunta é xente maior con probablemente limitacións para a visión ou a condución e que probablemente o técnico, os seus controles médicos se fan para renovar eses permisos non o estaban detectando. Esperemos, e agora se fixe un chamamento aos técnicos para insistan nese maior control médico dos condutores, pois se podan evitar eses despistes. A DGT fixe unha campaña tremenda de señalización en todas as entradas e salidas da autovía, señalizando a prohibición de entrar polas salidas. Hai unhas señales fluorescentes grandes polos dous lados en todas as entradas, en todas as salidas da autovía, impedindo a entrada. Eso, de momento, non está impedindo, porque se siguen dando caso. Máis do 90% onde se poderon detectar é xente maior. Xente maior, incluso moitos deles, a raíz deso, pois han perdido o carnet porque non tiñan condicións para conducir. Bueno, tamén había xente que dicía, a partir de certa idade, quitar o carnet. Eu non son partidario deso, e eu creo que sería un gran error. Eu creo que o carnet, hai xente que con 80 anos incluso pode conducir, e lle permite o carnet de conducir facer unha vida social e unha vida individual plena, e se lle quita o carnet, pois non a podría facer. E, sin embargo, outra xente, se podrá un 50 ou 60 ou 70 anos, probablemente non teña as capacidades para conducir. Por lo tanto, eu creo que non debemos mezclar unha cousa a outra, debemos señalizar, tomar as medidas para evitar eso, pero non hai moitas máis medidas a señalización, ou pois unha barrera impide, e despois, por suposto, se hai un amigace que queira entrar, vai entrar de calquer forma. E entra a intención de facer daño ou autofacerse daño a él mismo, ese pois non hai esa posibilidad. Non pode haber unha patrulla en cada entrada ou cada salida das autovías, por suposto. Falando de seguridade vial, precisamente esta semana coñecíamos que unha estrada de Lugo na Nacional 120 en Ribas de Sil era a segunda máis peligrosa
de España, do país. Conocendo este ranking, farase algo, falarase co Ministerio de Fomento para que se arranxe eso. E, por outra parte, tamén, bueno, eu penso que teríamos falar da A8, non? Porque é o gran problema de seguridade que temos tamén na provincia de Lugo. No Fiouco. No Fiouco, sí. En relación a 120, hai un punto negro, e, bueno, os puntos negros a veces van variando anualmente, porque fainse seguindo uns parámetros de falecidos, de accidentes ou feridos en tramos concretos. Aí, era no tramo de Pantón, non de Ribadexil, me parece, eu teño entendido, é na 120 indo de Monforte a Ourense, non tramo, e houve varios accidentes durante este ano, entonces de todo se sale un punto negro. Habrá que mirar, Fomento así vai facer, mirar o asfalto, se pode mellorar a adherencia ou algunha protección se pudera tomar. Pode ser un feito puntual, porque os anos anteriores non había salido como punto negro. E en relación a 8 no Fiouco, bueno, pois aí abríranse dúas líneas de traballo de investigación, unha para permitir a condución máis segura a través de aumentar a señalización e a visualización de medidas que axudaran a condución. Aí xa se puñeron todos os medios hai agora mesmo no mercado a disposición, luces na estrada, luces nos laterales, paneles informativos, estacións meteorológicas, estacións de visibilidade, todo eso está feito. A pesar deso, pois a niebla ali sigue existindo, sobre todo cando hai bon tempo, en tempo de anticiclón, non é o problema cando hai mal tempo, o problema é cando hai estabilidade anticiclónica e cando suele haber máis problemas. Agora acaba de inaugurarse un sistema de cierre automático do Centro de Control do Noroeste, situado en Coruña, donde permite facer o cierre por pantalla según a visibilidade. Agora faise o cierre a partir dunha visibilidade cero de 40 metros, polo tanto, automáticamente se cerra. Eso tamén nos vai permitir poder cerralo incluso a un tipo de vehículos e non a outro. Por exemplo, podese cerrar para cameóns e non para turismos, porque os cameóns, cando fai moito vento, teñen un problema de circulación ali tamén, porque son viaductos moi altos e a veces eso lle extremo. Pois iso vai permitir desviar o tráfico de cameóns pola Nacional 634 e vai, bueno, pois, evitar o risco de haxa accidentes. E aí traballos, agora están pendentes, esperemos este verano, poñan os prototipos e hai en estudio o Ministerio de Innovación e o Ministerio de Fomento están a traballar a través de fondos FEADER europeos para poñer uns prototipos e permitan eliminar a niebla. Bueno, eu eso persoalmente vexo difícil, falouse dun falso túnel, falase dunhos árboles que absorban a niebla, pero non, hai que velo ali se son viables ou non son viables, non se vai a poñer un sistema e despois non soluciona o problema. Hai que facer o proxecto, probalo ali, se verdadeiramente ten validez, pois poderás instalar. Pablo Aguileriña. Bueno, eu queríalle preguntar, falando de tráfico, algo anecdótico, pero bueno, xerou un gran revuelo nas redes sociales. Que opinión lle merece que un alcalde con cargo público critique públicamente por Facebook, refiro ao alcalde de Portomarín, critique públicamente por Facebook o feito de que a Garda Civil pois aplique a normativa con total rigor? Xerou un gran revuelo por esa crítica a ese traballo do que falábamos antes, dos agentes que están facendo cada vez máis controles, que aparte os resultados despois destes controles avalan un pouco a necesidade de que se fagan, non? Porque, por exemplo, no Rally da Ulloa en 2 horas hubo 160 infraccións, en San Froilán en 2 días 300 e pico, avalan un pouco que realmente a xente non tal. Este tipo de comentarios por parte dun cargo público, que opinión lle... Vamos a ver, el xa saliu disculpándose, corrigindo esa mala interpretación, e dixo il, e se fixera do seu comentario, il só dixo, informaba de que había controles ali, non criticou en absoluto os controles da Garda Civil. Il dice, facían con total rigor, por desgracia. Bueno, pero il dixo que según a Garda Civil poñía nos paneles control de velocidade por radar, control de alcoholemia, el dicía
aos seus veciños había controles en Porto Marín. En ningún momento criticou a actuación da Garda Civil e dixo textualmente: se en algún momento ofendín, pido disculpas, e retirou o comentario dali. A verdade, leído e visto así como tú interpretas agora, desde logo non ten motivo para facer ese comentario. Mais, cando os comentarios, os controles se facían nesa carretera, foi como consecuencia, porque moitas veces actuamos as administracións, incluso tamén as forzas de seguridade, poñemos dispositivos ali onde sucedeu algo. Aí había sucedido unha morte, non había moitos días, dun traballador iba para Frisa nesa carretera por exceso de velocidade. Claro, pois os agentes non poden estar todos os días e a todos os minutos en todas as estradas facendo control, pero pois a raíz deso pois intensificaron os controles na carretera de Porto Marín para a xente respecto os límites de velocidade están establecidos aí. Por lo tanto, el en ningún momento o dixo públicamente, tiña intención de criticar a actuación dos agentes da Guardia Civil, e, bueno, foi un comentario, según el dixo, era para informar como facía a DGT nas súas campañas de información e de publicidade. Hai un tema, don Ramón Carballo, que, a ver, vou explicar o seguinte. Estás a falar moito do posible cambio no inmediato futuro da sede da Policía Nacional. Bueno, onde está ubicado ahora mesmo, sei que quedase xa obsoleto todo aquilo, non? Contempla o goberno a posibilidade de que en vez de unha sede da Policía Nacional haxa dúas? E digo isto porque xa... E digo isto, a ver se o engarzo, ven cunha seguinte pregunta que lle quería facer nun momento. Cando se fala de personas, fálase eso, só de personas. Pero nunha zona de Lugo, como é a zona do barrio da Milagrosa, a zona da Piringalla, bueno, donde parece que se eleva ali o tema dos emigrantes que se acumulan ali, non hai máis conflito que os que hai. Si houve en algún momento, algúns anos un asesinato tamén, non? Preocúpalle a subdelegación de goberno esa zona, concretamente, e contempla a posibilidade de facer algún cuartel ou algunha sede de unha Policía Nacional? Vamos a ver, a sede da Policía Nacional levamos anos, polo menos desde que eu estou na subdelegación do goberno, intentando buscar unha salida á comisaría e hai no día de hoxe. A comisaría que temos a día de hoxe pois non reúne as condicións tanto da accesibilidade como do aparcamiento de vehículos e de instalacións internas para un futuro próximo inmediato. Entón, aí baralláronse varias posibilidades, incluso onde eu cheguei había un proxecto e viña do goberno anterior de facer comisaría e comandancia da Garda Civil, tamén a la da Plaza Bretaña, iba todo para San Fid, nun proxecto xunto a Policía Local, todo aquilo xa quedara olvidado, e agora estamos a traballar en trasladar a Policía Nacional, pero sería unha sola comisaría, non? É dicir, presten servicio en toda a cidade como tal, pero sería unha comisaría, e estamos a traballar na antigua residencia, no materno da antigua residencia. De feito, xa estuveron os técnicos do Ministerio de Interior para ver as instalacións, reúne os requisitos, os accesos son inmellorables, a zona de aparcamiento tamén, polo tanto, agora o problema surge aí, é que ese edificio está cedido a Sergas, teria que volver á Tesorería da Seguridade Social, pero agora, dase a circunstancia de aí tamén, incluso unha parte da población que vive no entorno da residencia, pedían e non se olviden os servicios sanitarios. E, de feito, a Xunta de Galicia ten previsto desdoblar algún centro de saúde, o da Milagrosa, me parece, incluso o PAD de Fingoi, e instalar tamén ali algo sanitario. Incluso un centro de emprendemento ligado a Rozas, tamén a Consellería de Industria pensa implantarlo ali. Con lo cual, hai que segregar a reversión das propiedades, unha parte a tesorería, non toda, por outra parte se iría a Xunta con ela para poder instalar aí a miseria. O Ministerio de Interior fai 2 anos, non fai un ano, declarou de interés prioritario a comisaría de Monforte e a de Lugo, da Policía, por lo tanto, dentro do diseño
e fai a Dirección General da Policía a nivel nacional, son dúas comisarías que teñen prioridade e van contar un presuposto tan pronto lle busquemos unha ubicación. Por lo tanto, esas dúas comisarías, tanto de Monforte como de Lugo, se van a instalar, se van a facer novas. Esperemos, o meu desexo é que sea no barrio da Residencia, esperemos que se siga avanzando nese terreno. O de poñer outra no barrio da Milagrosa non tería sentido a nivel de policía. Eu oí falar tamén en algún colectivo, algún sindicato pedían oficinas ou algún partido político, non sei agora, de algunha oficina de policía local tamén dentro de murallas. Bueno, é unha alternativa, pero creo que non ter a comisaría no barrio da Residencia, no barrio da Milagrosa, aportaría máis millores ventaxas para a ciudadanía en xeral. Lourdes, Paula, estamos casi na reta final do noso tempo, pero seguro que quedan cousas. Eu diría simplemente, como estamos a final de ano, pois que lle pide o 2017, vais a aumentar, ao mellor, unha nova comisaría tamén, non? Pero supoño que non será para o vindeiro ano. Vais a aumentar o número de efectivos, en Lugo cree que é necesario tamén? Sí, eu estou convencido de este ano temos a aumentar non a relación de puesto o catálogo de puesto de traballo está dimensionado suficientemente. Nosotros temos unha plantilla de 1.080 gardas civis, 300, casi 400 policías nacionais. Esperemos esas plantillas están agora, como dixen, nun 90% a Garda Civil e nun 80 e pico % a Policía Nacional. Os novas incorporacións van vir de profesionales da academia e necesitan pois 1 ano e medio ou 2 anos de formación para poder ejercer na calle de policía, podamos completar esas plantillas e incluso sobrepasalas, como pasaba anos atrás. Nos primeiros anos eu estuve en seu delegado, había 30, 40 policías, estaban en prácticas, non eran policías todavía para estar ejercendo solo na calle, pero estaban en práctica e prestaban un apoio a todos os policías. Por lo tanto, esperemos volver a esa situación. Neste ano, no 2017-2018, supoño estará estabilizada novamente a plantilla da Policía ao 100% e da Garda Civil. Paula Vilariño, algunha pregunta para o seu delegado? Pois nada, simplemente que ahora que falamos da policía houve unha reestruturación, non? Falaban que cada vez se tende a facer grupos máis especializados para investigar delitos concretos, isto a priori positivo, faltan un pouco os medios, tamén este ano se intentará avanzar un pouco nese sentido. Hombre, como dixen nun principio, ao principio, os medios son limitados, temos que xogar con eles. Agora, o cuerpo policial, como tú dicías, especializouse en todo. Se temos unidades especialistas en violencia de género, en temas familiares, en policía judicial, en científica. Prácticamente hai unidades para cada caso, pero todas, ao final, repercuten en seguridade ciudadana. Agora, os medios poderemos dispoñer de máis, ojalá podamos dispoñer de máis, pero temos que traballar con eso. Nosotros reclamamos máis medios para a policía, en primer lugar, máis agentes e despois máis medios. A nivel de medios de vehículos, había o problema dos chalecos, xa se solventou todo o tema dos chalecos antibala e todo isto. Incluso na policía local. Sí. Vino na prensa estes días e tamén a Policía Local, é unha boa noticia tamén, que poden dispoñer de chalecos antibala, porque, bueno, non están libres no seu exercicio do seu traballo e poden recibir un golpe, un disparo ou un arma blanca, o chaleco lles permitiría salvar as vidas. Don Ramón Carballo, só me queda darlle as gracias. Bueno, non, queda unha última pregunta. Toda a conversa xirou prácticamente no entorno da seguridade, pero xa que o temos con nós, gustaríame preguntarlle por seu debir político. Ao fin e ao cabo, político é o subdelegado que non nomea e demais. Moitas son as voces que o sinalan a vostede como o futuro no Partido Popular a propósito no Concello de Lugo. Xa ten tomada algunha decisión? Que nos pode decir? Mira, eu podo dicir, levo neste partido do ano 87, me presentei por primeira vez unhas eleccións municipais,
Estou sempre agradecido a este partido, a disposición do partido, pero agora o único que me ocupa e me preocupa é a subdelegación do goberno, é o que me dedico e é o que quero estar, e, polo tanto, non me planteo na miña cabeza e no meu futuro outra actividade política fora da subdelegación do goberno neste momento. Pois o dito, don Ramón Carballo, subdelegado do Goberno, moitísimas gracias por asistir a esta charla con as nosas compañeiras Lourdes Abuide de Onda Cero Lugo e Paula Vilariño del Progreso. Os tres, de verdade, moitas gracias. Gracias a todos. E a vostedes tamén moitas gracias por estar atentos a esta tertulia de Telelugo. A próxima cita, pois me dirán, o xoves 29, para despedir o ano, estarán con nós tres mulleres, tres triunfadoras, que decimos nós. Estará doña Isabel Salazar Bello, ciruxana, recentemente xubilada, que seguro que ten nos que contar moitas cousas. Estará Mar Castro, unha comunicadora, unha persoa interesantísima, que nos pode contar cousas interesantísimas no medio da comunicación, tamén do protocolo e de cousas que de seguro van a ser interesantes. E estará tamén con nós unha actriz, Mariana Espósito, alguén que vai dar moito de sí aínda na súa vida, que leva xa uns cuantos anos como actriz. Agardón que o vindeiro xoves estén tamén con nós. Nada máis, boa noite e sean felices.